Somos Adela María del Mar, propietarias da Casa do Rego. Temos unha explotación gandeira de tipo mixto, onde a actividade principal é a produción de leite e, de xeito secundario, a cría de porco celta. Os animais pacen en liberdade e reciben unha alimentación natural, resultado do cal temos unha carne de mellorable calidade. Ademais, dispoñemos dun amplo surtido de produtos derivados, como embutidos e queixos. Riquísimos embutidos artesáns, coa carne dos nosos animais, seguindo os métodos de produción tradicionais. Temos a disposición dos nosos clientes chourizos, chourizóns picantes, salchichóns, lingua embutida ou rixóns. Os produtos que elaboramos son sinónimo de calidade e boa presencia. Elaboramos pan artesán cocido en forno de leña, con trigo do país e centeo cultivado na casa. O pan fermenta pouco a pouco para que cando estea cocido se manteña varios días en óptimas condicións.